Hoxe, día 23 de novembro, conmemoramos o Día Mundial contra a Violencia de Xénero, que se celebra este domingo 25 e lembrámolo mediante este acto en honra das irmáns Mirabal, Minerva, Patria e María Teresa, tres irmáns asesinadas o día 25 de novembro do ano 1960 por orden do dictador Rafael Leónidas Trujillo, do que estaban en contra. Así, en 1999, a ONU declarou este Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Por iso, reunímonos hoxe. Únenos unha mesma causa: ser as novas xeracións que realmente queren e van a cambiar o modo de facer as cousas. E como todos os días, nós imos a ser mesmo máis fortes que todos os anteriores. Alzamos de novo a voz para defender esos dereitos, que do mesmo xeito que a tantas de nós humillaron e esqueceron. Uns dereitos que atopen paz a unha guerra que nunca quixemos empezar, na cal somos absolutamente todos e todas partícipes coas nosas palabras e actos. Non consentiremos máis represións por o mero feito de ser quen somos. Por as veces que quedamos no esquecemento de taparnos a boca con insultos e chéndonos os ollos de vaguas, por os sentimentos de culpa que nunca deberían florecer, por esas mulleres que deron a vida na guerra civil, na república, na rúa ou nas súas casas, fogares en vida, e polas máis que nos deron a vida. Antecédenos elas, persoas valentes cun criterio máis amplo e intelixente, que quixeron concienciar sobre unha injustiza a que hoxe temos que pôr punto final. Non hai xéneros mellores nin peores, porque somos iguais. Ninguén está por encima de ninguén. Non necesitamos esos prexuizos. É arcaico situarse por encima de alguén. Por iso existe o feminismo. Queremos respecto e que se nos outorgue o valor que sempre tivemos. Pero ademais, queremos respecto entre todos e todas, porque este movimento social significa aceptarse entre nós e aceptarnos como persoas entre todos, independentemente do xénero que teñamos. Necesitamos estes valores porque isto conducirá a nosa igualdade e non de outra maneira. Non nos merecemos máis sufrimento despois de todo o dano. Neste ano 2018 coñecemos o caso de 48 mulleres asasinadas, víctimas da violencia de xénero. Isto tense que acabar. Matar di moito dunha sociedade a que chamamos e clasificamos de avanzada. A revolución das mulleres non comezou recentemente. Xa no século XIX, Josefa Zapata e Margarita Pérez difundiron o primeiro manifesto feminista español, publicándoos en xornais que elas mesmas fundaron e dirixiron. Eran mulleres que tiñan moi claros os seus principios, activistas que loitaron en contra da discriminación e pasaron a historia. Pero se nos remontamos a esta, poderemos ver bastantes casos anteriores como o de Hipatia de Alexandría, filósofo que despois de destacar polas súas achegas en matemáticas e astronomía foi golpeada, violada e asasinada por un grupo de monxes. Marie Curie, a primeira muller en obter o Premio Nobel de Química en 1911. Frida Kahlo, loitou polo voto e inclusión da muller na sociedade. Maruja Mayo, primeira muller premiada pola Academia de Ciencias Morais e Políticas, porque se presentou co nome de home. A súa cita máis famosa é: abrir escolas e pecharánse cárceres. Todas elas demostraron dunha outra maneira a necesidade de deixar voar a creatividade e entusiasmo feminino para favorecer un mundo estancado na cuestión de quen é mellor para qué. Por iso, o noso propósito é seguir facendo historia por todos os movimentos feministas do mundo, e en especial de Galicia e de Galén, xa que non queremos máis insultos nin faltas de respeto. Non queremos cobrar menos por desenvolver o mesmo traballo que eles, nin que nos traten como segundo prato, nin o primeiro, porque somos persoas que buscan liberdade e recoñecemento, mulleres que imos abrir todas as portas que nos pecharon porque sempre tivemos isto. Merecíalo. Fíxeno porque te quero, porque teño medo a perderte. Non se repetirá. Fíxeno porque non se resistiu, porque non dixo que non. Lamentablemente, estas frases son repetidas en innumerables ocasións nos nosos fogares, nas rúas.
As nosas nais, as nosas irmás, a túa compañeira de clase, a túa veciña, calquera destas mulleres poden estar a sentir vulnerados os seus dereitos nestes momentos. Centos de historias que se estraban escribindo, centos de proxectos de vida arrebatados ao longo destes anos. Hoxe, 23 de novembro, aínda que o Día Oficial do Día Internacional contra a Violencia de Xénero é o 25, gustaríame ter un sentido recordo para todas esas mulleres e para os seus fillos, que lamentablemente quedaron orfos. Hoxe queremos compartir a dor e a indignación ante a violación de dereitos de mulleres e nenas e manifestar o noso máximo rexeitamento a esta cruel expresión de desigualdade. Aínda hoxe, en pleno século XXI, o simple feito de nacer muller en lugar de home parece ser un factor de risco para a propia vida. Vivir con medo, a camiñar na noite, a meterte nun ascensor, a vivir na túa propia casa, a vestir dun modo que a él te poida resultar inadecuado, a dicir unha palabra que pode ser inconveniente. Sen dúbida, debemos plantar cara con forza a este despropósito, un despropósito que non atende a segmentos sociais ou económicos concretos. Ninguna sociedade conseguiu erradicar este terrorismo, que en numerosas ocasións sofres en silencio, de portas para dentro. Non entanto, este círculo que encerra e anula a muller maltratada está a empezar a romper. As medidas emprendidas desde todas as administracións, a prevención nas aulas, a concienciación das campañas e as políticas que promoven a igualdade están a propiciar cambios de mentalidade, que xa están a dar os seus froitos. É necesario que as mulleres denuncien, que reciban todo o asesoramento que precisen. Deben saber que hai saída, que non están soas. É verdade que queda moito por facer, pero se botamos a vista atrás, é moito que se avanzou, e non hai que decaer. Nun día como hoxe, gustaríame terminar con unha última mensaxe: respeto, dignidade e igualdade para todos e para todas. A concienciación e o compromiso colectivo son as únicas armas de combate fronte aos cobardes que practican esta violencia. Hai que axudar a que as vítimas abran as portas do seu silencio e que saiban que estamos con elas. En la cocina que lo rompe todo, que no para de gritar. Tengo una mano en el cuello que con sutileza me impide respirar. Una venda me tapa los ojos, puedo leer el miedo y se acerca. Tengo un nudo en las cuerdas que ensucian mi voz al cantar. Tengo una culpa que me aprieta, se posa en mis hombros y me cuesta andar. Pero dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé, como se despliega la vela de un barco. Desperté en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí. Sé lo que no quiero, ahora estoy a salvo. Una flor que se marchita, un árbol que no crece porque no es su lugar. Un castigo que se me impone, un verso que me tacha y me anula. Tengo todo el cuerpo encadenado, las manos agrietadas, mil arrugas en la piel. Las fantasmas hablan en la nuca, se reabre la herida y me sangra. Hay un jilguero en mi garganta que vuela con fuerza. Tengo la necesidad de girar la llave y no mirar atrás. Así que dibujé